As canicas, os bolos, a corda, xogamos sen parar. E outro día queremos comenzar. As cunchas queremos tocar, o curso rematar. Troula, troula, canta alborada, achégate á festa que hai e come empanada. Troula, troula, baila muiñeira, achégate á festa que hai polbo á feira. Troula, troula, chama, toca a gaitiña, achégate á festa que ula a sardiña. Troula, troula, chama ao veciño, achégate á festa que hai albariño. Troula, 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 trouleada, enchín o bandullo, non quero máis nada. Nun charco vivía un peixe e co peixe outro peixiño. Se non te decataches, dígocho máis despaciño. Nun charco vivía un peixe e co peixe outro peixiño. Se non te decataches, dígocho máis baixiño. Nun charco vivía un peixe e co peixe outro peixiño. Se non te decataches, dígocho rapidiño. Queres que o diga rapidiño? Sí! Nun charco vivía un peixe, e co peixe outro peixiño. Xa está aquí a reconquista e os franceses xa chegaron. Veñen con armas e cabalos con intención de conquistarnos. Vigueses e viguesas, para poder gañar, todos xuntos debemos loitar. Unidos todos contra eles loitaremos sen parar, usando as nosas pobres armas con intelixencia a rabiar. Por fin chegou o gran día no que conseguimos gañar, botando fóra os franceses nos seus barcos a navegar. Cantas historias hai nos libros de Manuel María Castelao e Rosalía. A min gústame ler libros, cómics e tamén me gusta a poesía. Cantos cadros hai nos museos de Laxeiro, Maio e Lugrís. Eu tamén pinto con moitas cores, amarelo, azul, vermello e gris. Cantas cousas bonitas en Galicia, por aquí unha catedral, unha ponte, por acolá unha cidade con murallas. Vivir en Galicia, que sorte! Eu quixera ser un gran artista, escribir libros ou catedrais deseñar. Algún día chegarei a facelo, pero mentres veño á cola a estudar. A festa. Os celtas de quinto buscan amigos cos que xogar, en no Sello os atoparán e ao seu castro os van a invitar para poder xogar. Os celtas de quinto vos van invitar á festa do venres e ídelo pasar xenial. Coa vosa axuda o castro iremos adornar con luces e cor que quedará moito mellor. Hai anos vivían os celtas nos castros dos montes de Cela, onde deixaban as súas criaturas na porta co frío que pela. Os celtas vivían nos castros para estar máis pretos dos astros, e nevara ou chovera, sempre ían en taparrabos. Camiño moito, durmo pouco, pero se chego ata o meu destino, a recompensa será de ouro. Bolboretas e xoaniñas, piñeiros e pinos, desde Madrid ata Galicia, Santiago é o meu camiño. Aí van os peregrins hacia a catedral, con moito esforzo e traballo non queren parar. Aí van os pelegríns a pedirlle ao apóstol indulxencia e traballo con moito esforzo.